Na mezquita as mulleres son de pedra, cimentos sobre os que construí a familia. Na mezquita as mulleres son de aceiro, fortes, resistentes, pero tamén flexibles para adaptarse a todo o que veu, ven e virá. Mulleres de madeira, leña que quenta o corpo e o espírito. Mulleres de mel, para adozar a vida, para curar as feridas. Na mezquita as mulleres son, foron e serán cerne da terra, motor de cambio, transmisoras de saberes, semente, colleita, futuro. As mulleres son o mundo. As mulleres son a vida. No verán de 2024 visitamos a mezquita buscando coñecer como foi a vida na postguerra. Queríamos saber de que xeito vivían as mulleres, cales eran os seus traballos e responsabilidades, se tiveron que emigrar, se poideron estudiar. Queríamos tamén comparar esas vivencias coas da xente de hoxe para ver como cambiaron as cousas co paso do tempo. O que ven a continuación é a vida na mezquita contada polas súas protagonistas. Chámame Marisol Ogando, nací no ano 46, fago o día 10, 78. Nací en Manzalvos, tuvemos toda a vida comercio para a fronteira portuguesa e para o pueblo tamén, pero o negocio era dos portugueses que viñan a comprar de todo, porque ali non había nada, en Portugal. Eu chamo María Madalena, son de Chaguazoso, caseime aquí na mezquita, levo aquí vivindo 40 anos e probablemente son de aquí. Levo máis anos aquí que en Chaguazoso e traballando no campo toda a vida. Chámome Pilar, teño 75 anos, nací no ano 48, teño un fillo na máis e traballando toda a miña vida tamén. Eu nací en Manzalvos, nos pueblo de Manzalvos, éramos 4 irmãos, morreu unha irmá, para descanse, tamén tiñamos labranza, tiñamos comercio, tiñamos bar e tiñamos de todo, e así traballando en todo. Despois caseime e que vim aquí para o Pereiro. Así estamos, traballando e facendo o que se pode. Son Aida, son de Manzalos, nací en Manzalos, Ayuntamiento da Mezquita. Teño 74 anos. Viví en Manzalos toda a vida, unha aldea pequeniña, e fixemos todo de campo, vivíamos do campo. A condición de terra fronteiriza enclavada entre Galicia, Portugal e Castela definiu en parte o modo de vida das xentes da mezquita. Ademais da agricultura, existiron comercios que atendían aos veciños portugueses. Tamén existiu o extraperlo como oportunidade de mellorar a economía das familias ao marxe da Fiscalía de Taxas. Pero ao cabo, moita xente tivo que emigrar. Algúns nesa emigración interior a zoas máis desenvolvidas de España. Outros ao estranxeiro, Francia, Suiza, Alemania e outros lugares que acolleron aos galegos e galegas, cecais mellor que o que podería parecer. No Penedo dos Tres Reinos, ese lugar máxico onde se xunta Galicia con Portugal e Castela, falamos de migración con Aida e Isa. As dúas deixaron durante uns anos a mezquita por traballo ou por estudios e fálanos da súa experiencia, de como lles foi estando fora da súa terra e como foi a volta a ela. E ti emigraches? Bueno, que se dice emigrar, decimos en España, sí, emigrei, porque fui a Barcelona cando me casei. E por qué? Pois porque realmente non vivíamos saída para empezar un matrimonio, nin que fora moi bon esa maneira de vivir no pueblo, coa agricultura que date para comer e para iso, pero non te daba para moito máis. Claro, un matrimonio novo, pois tiñamos expectativas. E é normal que quixéramos, emigramos a Barcelona, aunque o marido, nese momento que xa era marido, pois viña emigrado de Alemania. Xa viña emigrado de Alemania? Sí, xa estuvo en Alemania 5 anos, entón xa viña emigrado de Alemania, veu para casarse. Eu non quería ir a Alemania, como me parecía que estaba moi longe, porque nunca saíra do carón dos meus pais. Pero vos xa erades novios? Sí, éramos novios. Cando veu a Mili, fizémonos novios. Despois el marchou a Alemania outra vez, 1 ano e medio, máis, acabar, non sei o que, pero acabar. Entonces decidimos emigrar a Barcelona porque tiña tíos ali, e tiña os abuelos maternos tamén, que vivían con miñas tías,
E pensamos que era máis cerquiña, non sei, víame máis aquilo, eu, a verdade... España, ao final sí, non sales do sí, víame máis cerca dos meus pais. E detrás de mí foi o meu irmão tamén, como xa tiña alguén, e o meu irmão tiña 22 aninhos ou 23, entonces marchou tamén, saiu de casa porque o campo é moi duro, entonces é para a juventud, e non tes un duro. Sí, de Claro. feito, miña nai ten 2 irmáns e os 2 emigraron tamén para Madrid e a día de hoxe ainda viven ali. Ves? Miña Eu viví nai quedou 40 anos en Barcelona. Eu quedei aquí. Ves? É o mellor, tu non tes pensado emigrar, nin o pensas. Non o pensas. No, a verdad é que estou moi... Como aquí non se vive en ningún sitio, pero, claro, cando non corra a moneda, tens que buscala. Bueno, a día de hoxe tampouco é fácil encontrar traballo, eu tuve moita suerte, pero Sí, é hai complicado suerte. tamén. Sí, é complicado. Eu, mentras poida, quedarei E aquí. hoxe as mulleres ainda, porque ten esa axuda no fogar, todo isto, van encontrando traballo, van traballando, pero antes isto non había tampouco, entonces que facías? Toda a vida traballando no campo solo para ter para comer, Xa. non era plan. Eu ao mellor se sei que non vou a ter fillos, ao mellor non hubiera emigrado, quizás, porque me hubiera conformado con ter para vivir, pero claro, tamén xa pensas en ter fillos, en ter outro futuro, Bueno, pero non estás querías, arrepentida. non, claro, e querías darlle outro futuro. Non estou arrepentida, porque ademais tuve moita suerte. Traballei un traballo que non era para min, ni estaba preparada para el, enseñáronme, e así, fixe todo de práctica. Pues... E non me arrepentí por eso, porque tuve suerte, o marido tamén traballou na Philips con moita suerte, bueno, xa viña de Alemania con ese traballo. Ah, sí? Sí, el xa, porque ali tamén traballaba na Philips, xa viña. Con moita suerte, a verdade é que sí. Non podemos queixarnos, a suerte por un lado acompañounos, pero non estás como na túa casa. No, aquí estás moi ben. Eu Sí. o máximo que salín foi os, 5 anos que estuve vivindo en Ourense cando fixen a carreira. Claro que ao fin e ao cabo saís de túa casa tamén. Sí, tamén unha etapa chula, pero Claro. bueno, que a miña idea era volver para aquí, sempre. A miña idea é quedarme aquí. O sea, Sí, é que mentras se é pode. donde millos está. As experiencias na emigración foron diversas pero, en xeral, todas nos contan que foron ben recibidas, tratadas con respeto e conseguiron mellorar a súa economía. Unhas botaron máis tempo alá, outras menos, pero todas voltaron á súa terra. Chámome Basilisa, nací nun pueblo aquí que se chama Esculqueira, no 24 de octubre do 57. Nunca me marchei do pueblo, caseime aí, teño un fillo, xa grande, que xa é unha neta, traballei na agricultura e traballo na agricultura. Ahora estou jubilada, pero sigo traballando. Chamo Aurea, nací no 49, o 11 de diciembre, e pois con 16, tamén traballei no campo, pero pouco é. Eu con 16 anos marchei para Madrid, estuve en Madrid 2 anos, despois fui para Alemania, estuve 9 anos, da Alemania vim para Barcelona, estuve 25 anos, e despois levo 20 anos aquí, pero todo moi ben. E caseime aquí, claro, caseime aquí, caseime con 19 anos, me casei, Tuve unha filla e un fillo, tamén, pero non teño netiños, iso que me queda, que non teño. Chámome Idalina, e nací en Portugal, 3 de agosto de 1970, e vim para Chaguazoso, cuidando persoas maiores. Pois eu chámome Marina, nací no 45, con 13 anos, casi 14, fuime prondar monxas, con 17 anos e medio vim, arreglei e fui para Alemania, da Alemania 3 anos fui para Francia, que estuve 50, en París, e desde hai 7 ou 8 anos, pois vivo aquí. Bueno, pois tuve, na Esculqueira, pois tuve 2 fillos, unha filla e un fillo, teño 3 netos, e nada máis. Marina foi con 17 anos a Alemania, onde botou 3 anos e logo marchou a París. Alí viviu 50 anos e confésase enamorada daquel lugar, pola súa beleza e polo ben que foi tratada. Pois é moi bonito, encántame, estou enamorada. Tamén estuve en París. Estou enamorada de París por lo bonito, por lo todo que ten. É verdad que me gusta, ahora claro, gustame o meu pueblo e quise volver para
donde nací, para as raíces. Contanos que foron moi ben recibidas. Tal vez por ser pouco máis que unhas nenas que chegaban a un país estrano ben loxe da súa terra. Moi ben. Tanto en Alemania como en Francia tamén xa estuve de esto. Pero en Alemania, moi ben, moi ben, moi ben. As alemanas íbamos tan noviñas, pues, 18 anos éramos unhas meniñas. E acórdome unha velliña que nos mirou para nós e preguntou-nos cantos anos teñamos, escribimos, yo non. E cando viu, abrazounos chorando dunha maneira que era, vamos, sí, unha emoción de vernos tan noviñas ali. O mellor ela tamén... Era unha persona maior, non era da alemana, pero... Sentíase o mellor un pouco nai de... Eu que sei. A ver, salían dunha guerra tamén, eles as pobres tamén tuveron as súas. Entonces, bueno, eu tamén fui moi ben recibida ali, moi xente. En Francia igual, nunca nadie me chamou ni estranxeira, nin isto, nada. O momento que un comportamento é correcto, a xente tamén é. O sea que non hai problemas con nadie, claro. Francia, Suiza, Alemania, o País Vasco. Moitos destinos para estar lonxe da terra, lonxe da familia, buscando un futuro mellor. Sí, que eu que emigrei, porque eu que cando me casei, el ainda non fixera a mili. Entonces marchamos os dous para Alemania, e el tuvo que vir a facer a mili. E eu quedeime alá. E cando levaba os meses que levaba ali, tuve que vir a dar a luz da primeira filla. Despois el veu a mili, e eu quedeime en Alemania. E a rapaza quedou con miña sogra. E despois vin a Madrid, que estaba na mili, encargamos a outra. A segunda. E cando se licenciou da mili, xa tiñamos as dúas. Non E despois tamén marchamos, pois de 2 anos, marchamos para o Valle de Arán. É verdad que estuve... Tamén por eso, polo diñeiro, que compráramos un tractor e sabes o que pasa, onde non hai harina, entonces marchamos para lá, para Viella. Sí, e ali estuvemos ben, estuvemos 4 anos, pero el quixo seguir, o que vi volver para aquí. A terra tira. Eso. E tú quedaste sola en Alemania cando... Sí, quedei ca Marcelina, cois amigos de Vigo. Joles. E despois, cando viñemos pa aquí, el foi un ano pa Suiza. E eu quedei con 3 rapazas e 5 vacas. Madre mía. Nos estamos moito con elas, pero a súa vida, cando elas tiñan a nosa edad, non ten absolutamente nada que ver ca nosa. Nos prácticamente tiñamos todo feito, por así decirlo. Entón, o que nos tiñamos que encargar era de estudiar, de facer as cousas de casa, pero, bueno, tampouco tiñamos maiores... Preocupacións. Porque tú, con cuántos anos tú veches tú, José Ramón? Con 23. Eu teño 32. Ela xa tiña un fillo criado. Con 47 xa fui abuela. Non vamos chegar a eso, nos. Quantos anos tiña? Sempre aquí, igual. Pero eu estuve sempre aquí, sí. Non fui para Tarragona. Sí, 2 meses. Pero te fuche. 2 meses para Tarragona. O meu marido foi a traballar cunha empresa de autobuses, pero o meu marido non quería sair de allí. Sempre, despois tivemos vacas tamén. E traballei tamén o que dicela moito. Moito. Que animal é o que dá máis traballo, a vaca? Home, daquelas que tiñamos nos eran de leite, e as de leite dan máis traballo que as de carne. Ahora, estas danlle menos que facer, do meu punto de vista. O que vexo que os meus fillos tengas, dan menos que facer, pero eu daquela estuve tamén moito tempo con 20 e tantas vacas e manexaba eu sola, porque o meu marido traballaba por fora na autovía, estuvo traballando, el traballaba con camión e estaba eu sola cas vacas. Eu ordeñaba a mañá, ordeñaba a noite, levabas ao prado, ibas a buscar, facía yo comida a todos e daba feito todo. A día de hoxe a vida xa non é do mesmo xeito.
Os cambios na sociedade trouxeron novos modos de vida, novas oportunidades e máis igualdade. Eu creo que cambiou, pero queda moito camiño por andar. Porque sí que é certo que, por exemplo, os coidados dos nenos e os coidados dos maiores son traballos que siguen asociados ás mulleres, e iso é unha realidade, aunque queiramos decir que non, nas residencias da terceira idade, nas guarderías, a maior parte dos traballadores son mulleres, non son homes. Entón, si, en casa, pois sí, evidentemente agora os homes colaboran máis, pero eu creo que sigue quedando moito camiño por andar. Eu creo que a base é a educación, dos pequenos, porque sí que creo que hai, pois, o mellor xente da nosa idade ou incluso un poquinho máis maior que dependendo da educación que tivo na casa, pois si esa mamillo facía absolutamente todo porque era un chico e a irmá sí que tiña que facer outras cousas, pois que ao final esa educación tú é a que vas a utilizar na tua vida despois. Entón eu creo que a solución é educar os nenos exactamente igual que as nenas. Non, víamolo así como que os homes tiñan que facer o dos homes e as mulleres tiñamos que facer o das mulleres, eu polo menos. Claro, nos fóramos criadas así. Nos fóramos criadas así e seguíamos así, eu polo menos era así. Sigamos coñecendo xente. Sigamos recollendo historias da súa mocidade. Historias de traballos, de dificultades, pero tamén, aínda que non fora o máis frecuente de xogos, festas e amores. Chámome Marcelina. Xa son moi bella, quizás xa a máis bella do grupo. Nací no 48. Eu non tuve vida de nena, tuve vida esclava. A nosa vida é como a nosa, pois a de muitos. María Aseo, parecido aos demais. Bueno, te conta. Escola pouco víamos a ir a un lado e a outro a coas vacas as moscas salían das vacas e clavábanse. A ver, eu chámome Carmen, teño 65 anos, eu, bueno, non acordei algo, pero así de fame deso non, nin de ir a arar, si, ao mellor as vacas non, mandaban por elas ou a levalas, e, bueno, si, iba cando sembramos as patatas, e recollíamos, e facíamos a matanza, fame tampouco, meu pai marchou para o País Vasco, entonces, pois, home, non é que comeramos eso, pero bastante ben. Había un traballo para cada unha, nena ou grande, pouco tempo para diversións e moitas responsabilidades. Por exemplo, a miña irmá facíanos ir a cavar as patatas e os millos e despois deixábanos ir á festa ou ao baile. Claro, tiñamos que... E despois, pois, igual tamén, claro. O home chegaba a casa, o mellor sentábase, a muller non. A muller tiña que traballar, tiña que fazer a comida e fazer todo. Apañar a auga da fonte, porque a auga non había en casa, ir para a auga á fonte, facer os recados que nos mandaban, facer as camas, barrer e axudar en casa o que nos mandaban. Eu tamén axudar moito en casa, pero a min sempre me gustou fazer as cousas de casa. Eu, se estaban os zapatos ou os tamancos ou onde caeran, desaparecían do sitio porque eu non me gustaba ver aquelo ali, desde pequeniña. Non fizo falta que me enseñara nada, fui sempre así. Cando me levantaban a mañá, todos me preguntaban ahorita a ver onde me puxo aquilo e o outro, pois tiña que yo dar. Sempre me gustou moito a limpieza. E lavar, ir a lavar o rigueiro, eso era a miña sería ir a lavar o pozo. Para estar todas xuntas, falar, pasábamoslo moi ben. E apañar a auga, pois moitas veces eu de tirar con un cubo de auga para volver, para poder charlar, estás charlando na calle, que é o máis bonito. O sea, que é moi bonito. A mí parece todo o que estuve no pueblo, me encantou. Logo xa, pois queríamos outras cousas, salir, pois ganar diñeiro para poder axudar os nosos pais, primeiramente, que axudamos bastante, e depois xa cando me casei, pois claro, xa, aquilo xa foi, pois mandábamos un poquinho menos, pero sempre lle axudamos, eu sempre lle axudei. O mellor deixaba menos para min e axudaba un poquinho eles, pero sempre moi, todo ben, porque queríamos, vamos, naide nos mandaba. O meu nombre é Rosa Asenjo Fernández, pero por Rosa non me conoce naide, conócenme por Xita. Nací no ano da guerra.
Botenlle conta os anos que teño. Son do pueblo do Pereiro. Nací no Pereiro, bautizaronme no Pereiro e criei-me no Pereiro, traballando moito. E á escola iba moi pouco, gracias que aprendimos a polo nombre, que xa non foi pouco. Xita, como moitas outras, conserva unha memoria prodixiosa do que aconteceu na súa mocidade. Recuperamos, gracias a ela, este romance que era cantado polos cegos que a daban a pedir polos povos. E traían aquelas coplas e vendíanas para sacar algo para comeren e para levar para a familia deles, que non eran do noso pueblo, eran de outros pueblos. E traían moitas coplas e a juventud nova, se tiña unha peseta, compraba ya. E eu, sendo rapaza, encontrei unha ao Rigueiral, que fui pola auga ao Rigueiral para saludala. Encontrei a copla ali, e desdobleia, e li e vin que era unha copla, e guardeia. Estudiei-a e aprendina. E ainda sei hoxe. Un vello de 62 anos que se casou cunha de 18 anos. Nuevas relaciones de don Jacobo con doña Sabina. Él tenía 62 años y ella 18. Emprendieron relaciones riñendo muy enfadados. Ella no quería a Jacobo porque ya era muy viejo. Ya quería un chico joven próximamente a su edad. Jacobo era agradable y al mismo tiempo chistoso, que aún entrado en edad se divertía como un mozo. Bendita memoria. Bendita historia viva da mezquita. Bendita Xita, transmisora de saberes xa perdidos. Comieron perdices y a mí me dieron con los huesos en las narices. Sí, señora, muy bien. Muy bien, sí, señora. No tempo que deixaban libres os traballos agrícolas e os da casa, aínda que non era moito, había lugar para xogo e diversión. Todas elas recordan con ledicia esos momentos de felicidade e a unión de toda a xente. Que nombraches os fiadeiros, que facíades nos fiadeiros? Os fiadeiros, que facíamos os fiadeiros? Facíamos as agullas, calcéis ou calcetines ou falando, as mulleres fiábamos na roca, torcíamos lá, contarlle con e facíamos calcetines e chaquetas e medias, facíamos de todo. E bailábamos nos fiadeiros. E acordadevos dos bailes? Sí, para ahora non porque este chan non, pero outro día se vos acordades de algún baile. Pues que era muñeiro, que un dedo se baila. Tiene unha cafetera. É que todos eran bailes agarrados. A pandereta ten a elas. Con 5 ariñas xogábamos las pedriñas. 5 areas. Era o xogo que tiñamos. 5 pedriñas, que foran así xeitusiñas, xogábase con aquelas 5 pedriñas e dábase a volta así, se caían todas xa perdían, se lle quedaban algunhas non perdía. Porque despois había que coller cada dúas. Botar un ao aire a coller as dúas que estaban no chao. Claro. Non era só collelas e alas. O xogo ten que facer. E xogábamos eso. E xogábamos ao virlo, como os rapaces. E as escondedallas. A levanta la malla. O das ariñas. Eu ainda outro ano eu enseñei a unha rapata, non sei onde eran. E lle enseñei a xogalas. Non ten tanto que xogar. A xogar aquí, non sei como se chama. A macaca. Pintábamos a macaca cunha tella no chao. E despois xogábamos a macaca con outra tella. E había que ir co pé dando ya a tella para que fose os cuadros todos da macaca, de conchipé. A rayuela, sí. Aquí chamamos a rayuela, sí. Os rapaces xogaban ao birlo. E as rapazas tamén. Tamén, a rolleta cunha... Pero os rapaces xogaban máis que as rapazas ao birlo. Os rapaces xogaban ao burro. E os rapaces tiñan un pau que tiña así 2 ganchos, e tiñanlle unha goma, e metíanlle unha pedra, a fisga. E tiraban as pedras. E os tirachinos. Sí, en Portugal é a fisga. E os tacón a facías unha roda no medio, e depois te había que acertar só no medio. Facíamos, as mulleres, as rapazas facíamos muñecas con
con trapos. As patatas do... Sí, é cos nabos. Das mazarocas do millo. Quitábamos as mazarocas á caña e peinábamos de aquel pelo e facíamos de lazos e trenzas. E eran as muñecas que tiñamos, porque non había para comprar outras. Os bailes. O radio cando houve, cando non o había, o baile da pandereta. Todos os domingos pola tarde había baile, viñamos do monte coas vacas a guardalas de ir ao baile. Pero era alegre, e era a xente unida unha con a outra. Os domingos pola tarde baile de pandeiras no sifón ali na carretera, as rapazas e os rapaces por ali a saltar polo medio do baile. E as mulleres a tocar a pandeira, as vellas, que eran as que tocaban, e as outras a bailar, e cantar cantares e aquelas cousas que era o que había antes, que non había outra cousa. A do San Pedro e a do Loreto, no noso pueblo, eran as festas que había. E viñan os gaiteiros de Santigoso a tocar, que non había orquesta. E as rapazas, Dios de perdón, o xamín, andaban detrás del xamín, saca os ollos e mira para mí. Na festa do Loreto, na do San Pedro, era a orquesta que había. Despois xa empezaron a vir os depentes, anos despois. Pois a vida non era parecida agora. Pero agora tamén. E despois viña a Guardia Civil e había que escapar porque estaban prohibidos os bailes, non se podían facer. E facían a festa. Estaban prohibidos os bailes. E disfrazarse nos carnavales. De madamo. Que non se podía disfrazar un. E como viñasen os guardias. Se viñan algo desconocidos e cantaban yo cantar, viva la media naranja, viva la naranja entera, viva la Guardia Civil que pasea por la carretera. Entonces puñanse contentos e non desfadían o baile, pero se non cada un as súas casas. Era o xogo. Era o que había, non había outra cousa. Daquelas hasta se lle tiña medo. E vamos á festa da esculqueira de merenda, porque esa festa era do noso pueblo para ir de merenda. E despois ali na festa xuntábamos todos os veciños uns cos outros a comer as merendas. Na esculqueira iban os pueblos todos a comer. Iban a comer os outros pueblos tamén, todos. Non sei, eu sei do noso. Cousa de ir a comer a merenda ali na esculqueira. E a Vila Bella íbase de tarde a ver o baile. A mañá a misa pouca xente iba. E era a Virgen da Cabeza, para que non la guardase. Poucas veces iba a xente á misa. Despois non, despois xa polo 50 e tantos xa era distinto. O 24 de junio, que é a víspora do San Juan, había que guardar os carros nun garaxe onde se pudese, porque os mozos iban a cantar o folión e marchaban cos carros pro río, metíamos todos no río, arados e todo o que collían fora, e despois iban polas portas cantando as mozas. Enfrente á ventana cantaban as cancións. Asómate a la ventana cara de luna redonda, non digas a la mañana que los mozos non te rondan. E había as máis bonitas. Que? Tamén había unha que decía, asómate a la ventana, puchero de cocer mucos. Non digas a la mañana que non te rondan los mozos. Cando eran as matanzas tamén se facía así como se fora unha festa. Na matanza tamén. Na matanza, sí, xuntabas a familia toda, despois nos pillos, puñas un columpio, unha corda, fartabas-te de abanicarte ao mellor nunha viga. Puñas un columpio así no árbol e a columbias. No, eu iso non. Se rompía a corda e ali iba a caer ali. Facíanse bailes nas palleiras, cando non había erva. Sí, eu este tamén andaba... Un gaiteiro, un acordeón,
Nas mallas facíase festa. Pasábase moi ben. Íbamos a traballar ya. Chegábamos os veciños aos outros e facíase a malla. E os novios rondándonos. Abrazadas aqueles feixes de palla cheos de regalos. Sí, a espallar a que picaban el demonio. Sí. E despois levabas viño dulce, non? Sí, facías un ponche con huevo e viño. Eso era o final da malla, non? Para a malla, cando descansaba, había que ganar la xeira. unha copa Para que despois fosen a nosa malla. Moitas copas. En Portugal facíase igual. Dulce, viño dulce. Galletas de vainilla, moitas. Sí, daqueles que tiñes a crema, ainda as hai hoxe. Sí, ainda. Acabábase a malla no día, duraba varios días. Moitos días. Bueno, se eran... había xente moitos días de malla. De moitas mallas. Todo o mes de agosto había mallas. Naquel tempo había moita xente nas casas, e había mallas. E había caseiros que sembraban muchísimo. A mitad era para os dueños do capital, outra mitad para os caseiros. A mellor eses xuntaban 2.000 kilos de grau ou máis. Se xuntaría. Era con mallos de mau ou era con máquinas? Con máquinas, sí. Era con máquinas. Já acordo todo con máquinas. Despois, últimamente, o primeiro era co aqueles mallos. Bumba, disso, claro, porque a mí eu acordo. Non, Na era da pedranza. Eu acordo-me já com máquinas destas dos tratores. Cor mallos, bumba, nas espigas. Nos coas outras. Que esclavitud é que penúncia. Pero agora já non traballo. Pero era a xente alegre, unida unha coa outra. Xuntábanse nun coro e cantaban, tocaban a pandeira, bailábase. Agora non hai nada disso, agora a xente ten diñeiro, cada un vai por onde lle cuadra. E a devagar o millo. Tamén. Non. Aquí non. Non, aquí o que tiña devagaba o prel. Non, nós juntámonos, ali en Portugal juntámonos, nas casas nos Aquí non. Había moito millo. En Portugal sí. Sí, facían pan de millo e todo. Portugal era demasiado. Que non. Botamos o inverno inteiro. Porque era o pan que tiñais, pero non sei que era o centeo. Claro. Non había millo. O millo sembrábase para as vacas e para os porcos. A espiga botábase aos porcos e a palla ás vacas. Nos ali en Portugal. Que era o que había. A nos gustanos un pouco as verbenas. Non me digas. Pero nos non. Nos as verbenas íbamos pouco. Bueno, a vos non, ainda fomos a semana pasada a unhas xuntas. É verdad, ainda lle botamos uns bailes. Claro, a Castromil. A Castromil. Cando viñemos de Celanova. Hasta as 2 da mañá. Claro, xa so que facía frío, senón ainda quedaríamos Pero máis xa non tempo. tiña humor para as verbenas, canso-me moito. Pero vos antes tamén iban desas festas dos pueblos. As festas encantábanos, pero non nos deixaban ir, máis que a Chaguazos, a min deixaban ir a Chaguazoso, a Santigoso, a do Pereiro era a dos rapaces, chamabanlle a festa dos rapaces. A esa deixabannos ir, pero xa a Vilavella... E fuche casar na Vilavella. Fui a casar Por eso non te deixaban ir. Claro, fui a casar na Vilavella. A Gudiña nunca jamás de la vida fui. Eu tampouco. Nunca. Tamén quedaba máis lexos. Claro. Eu a Chaguazoso, Manzalvos, Cádavos, Castromil, fui despois de casada. Antes de estar casada, nunca fui a esas íbamos a Esculqueira tamén, porque iso que falaban outro día, íbamos de merenda. Era unha cousa moi típica de ir de merenda ali, vía muchísimas merendas. E nós que facemos 200 kilómetros para ir a unha verbena. E vos ligabandes nas festas? Mira outra como se ríe. Non, porque cando empecé a ir ás festas... Xa estabas ligada? Non estaba ligada, pero xa andábamos así... Xa estaba encamiñado. Encamiñado. Claro. Nos estábamos ali, ou puñámonos a bailar as mozas unhas cas outras, e íbamos a sacar os mozos a bailar. E se te sacaba o mozo a bailar, eso quería dicir... Non, se te gustaba bailabas, e se non, dicíalle que non. Non lle bailabas. Gustábate moito bailar, e sobre todo cos que bailaban ben. Ao mellor non era interés de que te gustara ou te deixara de gustar. Sobre todo que bailara ben, porque había algúns que non sabían bailar, e entonces eso...
No, nos íbamos á festa, estábamos un grupo, entonces viña, bailas conmigo. Tú mirabarlle, se bailaba ben, dicíaslle si se vías que, dicíaslle no. Pero vos non os acabandes a bailar? No, no sei, no. Que va, no, que va. Pero bueno, ahora cambiou bastante os reis, ahora entran os homens por un lado e as mulleres por outro. O fillo desta baila moi ben. Ai, nos fiadeiros pasábamolo moi ben. Non había televisión, pero pasábamolo de maravilla no inverno. Íbamos aos fiadeiros, á casa dos veciños, uns para a casa dos outros. Ali non criticábamos a naide nin nada, falábamos, contábamos contos, pasábamos moi ben aquí nos fiadeiros. Bueno, uns cuantos traxes seguro que cortabais. No! A mellor, eu non recordo, bueno, tamén éramos noviñas, estaban fiando, ou torcendo despois o figo. Eu 4 ratos pasábaos ali na porta co orgullo, ou co eso que me mandaba a miña mãe para a porta para ter mau do couso, aquel. Sí. E outras veces dormíaste. Picando os ollos co fumo, que había un fumo que ni o demo. Decíame meu pai pobriño, abre os ollos, filla, abre os ollos, que cando se ten xa non te colle máis. Non se entende Galicia sen festas. Non se entendería que estas mulleres vivas, fortes e ledas non participaran delas. As nosas amigas, nesta ocasión, visitan Celanova para compartir a súa arte, para cantar, tocar e bailar, para vivir. Mulleres de onte. Mulleres de hoxe. Mulleres de sempre. Memorias e saberes que comparten connosco para que nos os fagamos chegar aos que nos sucedan. Patrimonio sempre vivo. Galicia sempre viva. Pero era alegre. E era a xente unida unha con a outra. Aí. Bueno, mira, el día menos pensado estiramos la pata, ¿verdad? Hay que aprovechar. Que a verdade que me gustaría contar todo o que aprendo con elas. Todo o que levo aprendido aquí desde que estou na mezquita.